Salvamento marítimo. Hoxe o parque está baleiro. Que raro. Onde estarán todos? Ai, xa lembro. Hoxe é un día especial. Non hai escola, vai moita calor e ese autobús vai dereitiño cara ao mar. Hoxe é día de praia. O autobús non nos levou á praia. A praia está aí ao lado. Hai que ir camiñando. Dixeches que íamos ir en autobús á praia. A praia está chea de area. O autobús non pode andar por riba dela. Por que contamina? Non, porque non se pode andar pola area. Entón que? Imos ao que? Quedamos aquí? Ou non, mellor ali. Ou espera, mellor aquí. Eu quedo aquí. É o mellor sitio do mundo. Facemos un castelo xigante de area. Iso despois de bañarnos. Imos á auga. Vale, primeiro bañámonos e logo xogamos coa area. Que che parece, Xurxo? Eu non me movo daqui. Non queres ir á auga? Non, isto é o que máis me gusta da praia. O que máis che gusta da praia é estar deitado sen facer nada. Sí, Que pouco emocionante. A min gústame as aventuras. o meu pasatempo favorito do universo é estar tumbado na area, pechar os ollos e... E roncar. Iso tamén, pero primeiro, pechar os ollos e escoitar os sons do mar, o son das ondas do mar, o canto das gaivotas... Que é ese ruído? Non o sei, pero non son nin as ondas nin o vento. Mirade, é aquela gaivota. As gaivotas non fan así. Eso sí, que lle pasará? Lémbrame a min cando estou acatarrada. Haberá que levala ao médico. Se cadra comeu demasiado apurada. Aos bebés dáselles golpiños nas costas despois de comer. Voulle dar con isto, que seguro que a curo. Non! Non sexas bruto, Xurxo. Haille que dar golpiños pequenos. Perdoe, señora gaivota. Un tapón de plástico. Por iso tosía. Debeu no confundir cunha lambonada. Onde atoparía ese tapón? En calquera lado. Mirade. Isto non pode estar así. Temos que facer algo. Eu tiña pensado dormir un pouco antes de bañarme. Diso nada, xa sei o que quere facer Catuxa. Cando ves un amigo en apuros, o que hai que facer é axudalo. A mellor maneira de axudar ás gaivotas e a todos os animais do mar é ter sempre as praias limpas. Ala, xa non hai ningún resto de plástico na praia. Agora podemos bañarnos. Que é iso? As gaivotas outra vez, mirade. Desde hoxe, as gaivotas aplaudindo son o meu son favorito da praia. Está che entrando sono, seguro. Algo sí, pero vou no deixar para despois. Agora, a bañarnos! Vamos!